Son José Montes, son o presidente de AGADA, que é a Asociación Galega de Autoescuelas. O traballo, pois, é levar un pouco o que é o tema da asociación. Eu son presidente desde noviembre do ano 21 xa. Bueno, a asociación naceu en Santiago, e pois como a maioría dos socios éramos de Lugo, pois decidimos traela para Lugo e elixir un presidente que fora aquí de Lugo, que a maioría dos socios de todo Galicia éramos de Lugo. O proxecto, máis que nada, é defender os intereses comúns das autoescolas. E o día a día, pois o día a día é estar en contacto coas xefaturas provinciales de tráfico para comunicarlles aos asociados pois, os cambios que hai. Mesmo agora acábase de instaurar como exemplo che podría dicir, pois o examen práctico por medio dunha tablet, que xa vai, digamos, online directamente á Dirección Xeral de Tráfico, a DXT. No ano pasado a DXT bueno, sacou como un anticipo de algunhas señais que van cambiar, no? Foi así como un globo sonda, porque de momento aínda non entraron en vigor. Está proyectado a que se cambie o Reglamento General da Circulación por medio dunha lei orgánica e para introducir o cambio con estas señales. A señal dos nenos que salen, por exemplo, do cole, pois ahora a nena vai diante, pois, bueno, polo tema da igualdade de xénero que responde a ese tema e que está ben, non? Hasta que se modifique e salga publicado, e pasen 3 meses, porque as leis en materia de tráfico, unha vez que salen no BOE, no Boletín Oficial do Estado, teñen que pasar 3 meses pa que entren en vigor. Se se actualizan as normas, tamén se teñen que actualizar as señais, que sempre quedaron aí un pouco en segundo plano e hai algunhas aí antiquísimas, vamos, por exemplo, eu que sei, pois as señales do paso a nivel, no? Pois as señales do paso a nivel, a de paso a nivel con barreras, pois ten unha cancilla, cando antiguamente, pois recordo eu que era neno, no? Que estaba como guardia alí pa abrir e cerrar as cancillas alí no paso a nivel, que lle comunicaban por teléfono, eso, pois, lógicamente hoxe en día xa non ten moito sentido. A do animales domésticos, que sempre estuvo a do ciervo, pois agora vai a do xabarín, que aquí en Galicia sabemos algo do xabarín, que os hai aí por todos lados nestes momentos, non? A dos patinetes tamén, vale, tamén é outro tema de actualidade. Cada vez, vale, hai máis carril bici, que a ver, a mí me parece ben, un vehículo alternativo aí aos demás que de motor que contaminan, non? E además é moi saludable. Entonces, a das personas maiores, cando nos acercamos aos asilos ou a sitios que hai personas maiores, residencias de maiores, etc., tamén sacaron agora unha sinal, né? Pois indicando aos condutores pois que teñan pois, pouco máis de precaución neste caso, non? As zonas de cero emisións programáronse para as ciudades de máis de 50.000 habitantes, vale? Entonces, pois Lugo, como sabemos, vai afectar, pero é, digamos que é a capital a única de toda a provincia que ten esa población, que supera esa población. A tendencia é a que as ciudades sean habitables, no? Os vehículos sí que teñen que existir, pero tamén antes que os vehículos existirmos as persoas. Entonces, ten que haber aí un equilibrio, entendo eu. Home, logo provincia, pois basicamente as que máis van afectar pois son as dos animales estas en libertad, vale? Pois a do xabarí, que vamos a ver por todos os sitios, e por moito que a vexamos non é suficiente, non? No noso caso, eu vexo interesante. En Lugo chegaron as rotondas xa máis tarde que noutros lados. A problemática que ten o utilizar o circular ben pola rotonda en Lugo veuse acrecentada un pouco por eso. Eu creo que é sinxelo, o que pasa é que a veces a xente pois, non o interpreta ben e todo eso. Circular se é fora de poblado é pola dereita, vale. Dentro de poblado poderías circular indistintamente, o que nunca podes facer é salir do carril de dentro pa fora directamente, que eso é como se vas na autovía polo carril izquierdo e colles un carril de deceleración pa abandonala. É o mesmo, porque a rotonda é redonda, pero se collemos unha tiseira e a cortamos e a estiramos, é unha vía con dous carriles. e que as salidas pola dereita, po mesmo sentido. Entonces nunca podes salir de dentro pa fora directamente. Eu creo que é moi sinxelo, que se no, tú vas utilizando o carril de izquierdo pa adiantar, por exemplo, e ves que te vas pasar da salida, das outra volta porque volves ao mesmo sitio e colles o carril dereito con antelación e despois abandonas. Que pasa? Que ahora tamén están instaurando as rotondas señalizadas, digamos, eh? Entonces aí sí que xa con flechas señais, pois xa me indican se podo ou non utilizar os dous carriles para salir. Pero se non, non se pode. Estaría ben, que estaría ben e evitaría algúns problemas.